ten que ser un can forte, rústico, ten que ser un can pois, que estea feito pois, a traballar fora. Quero tamén destacar unha capa negra que tiña unha pelaxe moi áspera, como un can que ten que estar pois, en temperie, ten que soportar a auga, o frío, e hoxe pois, quero destacar tamén esa cualidade. E despois o que é moi importante é a cabeza, ten que ter o cráneo e o que o fociño pois, ten que ser paralelo, non ter moi marcado o stop, ten que ter a mordedura, ten que ser en tixeira. Despois os movimentos teñen que ser áxiles. Invitamos a toda a xente, os propietarios de can de palleiro de todo Galicia, para asistir e participar nesta xuntanza de amigos e amantes da nosa raza e darlle así pois, publicidade á nosa gran raza que é este can de palleiro.